A pobra do Caramiñal pon ao servizo da ciudadanía catro novos contedores para a recollida de roupa usada, algo que xa existe no Concello, pero que pretende incrementar a súa actividade. Ataude de agora, as empresas TexLink e Humana eran as encargadas de ofrecer este servizo no casco urbano e na periferia. Pero desde hoxe, os que así o precisen poderán facer entrega da roupa usada nos novos contenedores que Caritas Diocesana de Santiago de Compostela pon a disposición da ciudadanía. O alcalde do municipio agradeceu ao director de Caritas a súa colaboración e nos parece interesante que a xente realmente poda colaborar con Cáritas que ten moito que agradecer e pensamos no noso Concello e en outras partes de, de Galicia e de, e de, España eh, a súa tarefa por tanto a xente terá esa, opción non? Eh, desde o punto de vista do Concello é un servicio que completamos con máis contedores en todo, en todo o Concello máis posibilidades de que se incremente a, a tasa de, de recollida de roupa usada co cal descende a dos outros contenedores, que para nos é interesantísimo, que significa un, un aforro que tamén é importante para poder invertir en outras cousas. José Anuncio explicou ademais a labor de inserción laboral que se está levando a cabo grazas a este servizo. Explicou tamén o proceso de recollida e a onde irá destinada a roupa. Que pretendemos con a roupa? Pois pues dar unha resposta a esos excedentes de roupa e garantir a entrega social moi digna. E Caritas vai crear a roupa, vai a crear unhas tendas de segunda man para que a xente poida o que ten cuartos mercar con moi pouco prezo e o que non ten cuartos mercar sin pagar dignificar a entrega social e tamén dignificar a entrega social nestes rupeiros que temos nas distintas eh cáritas parroquais que temos na nosa diócesis entre elas as que temos aquí na na Puebla Queremos tamén eh dar unha salida nin, dicir, ecolóxica aos excedentes. Queremos, como dice eh, noso Papa Francisco na encíclica Laudamos Si, e respetar a nosa nai terra. Durante a sinatura do convenio entre o Concello e Caritas tamén estiveron presentes Ventura Torres, representante parroquial da Confederación Caritativa, e Isabel Fraga, xerente de Arroupa.